Temos que falar de fútbol a estas horas da mañá, xa hai tempo dabondo para ter reflexionado sobre o que pasou nos partidos que se puideron disputar na fin de semana en o fútbol. En primeira e en segunda non houve suspensións. No fútbol máis modesto aquí na comarca os sábados se suspendían as actividades deportivas en grande parte da provincia e de Galicia, pero o domingo non. E, por exemplo, o sábado o Madrid xogou o seu partido, gañou en un campo difícil contra o Villarreal por 0-2 e dormiu líder, aínda que despois o Barça pois gañou o seu partido, pero os merengues están pois a un punto de o líder, están aí con todas as aspiracións de poder competir pola Liga. O Depor sufriu un novo revés, neste caso perdía en casa frente a un aguerridísimo, diría que violento, Racing de Santander. O mal comportamento durante a semana do adestador dos cántabros e o propio plantexamento marrullero dos cántabros non significa que pois non foran máis eficaces que o foron que o Deportivo, que tivo fallos de concentración e sobre todo que lle costou o gol e que non foi capaz de pois facer dano en os últimos metros no área de o Racing de Santander e pois se cae froito desa falla de colmillo, diríamoslo. Eu o diría así, porque son hooligan do Depor, son seguidor, e o digo coa paixón. Imos falar con dúas persoas que teñen paixón polo fútbol, pero que tamén pois teñen ese punto obxectivo de analizar os números e os datos, como son Fernando Blanco e Fernando Sampedro. Que tal? Moi bons días. Moi bons días. Hola, bons días. Bueno, bons días por decir algo, porque claro, está contando... oye, Fran, ti que estás máis posto nestas cousas que a min. Este ano non hai cicloxénesis, non? Xa son temporais como os de antiguamente. Como todavía, as galernas das que falaba miña nai, non? Sí. Me estaba chamando a atención que non hai outros anos, pois había cicloxénesis cada 2 ou 3 días, ahora son temporales. Borrasca. Sí, lles poñen nomes fora. Sí. Bueno, pero que está o tempo así como adestrador do Racing de Santander, tontiño. No, como dixo el, picante, non? Gilipollas, hombre. Oiga, sinto empezar así. Niño, esa boca. Pero é que é o que merece ese tipo que de momento non empatou con ninguén. Xa, pero en público non podemos decir, temos que decir gilipí ou... Bueno, él o pode decir, él pode faltar ao respeto, nós non? Estades de acordo en eso? Penso que debían tomarse cartas neso, non? Ollo, que o está dicindo un madridista, eu non son forofo do Deportivo, pero as cousas como son, Estás de acordo, Blanco, en que non se debían tolerar ese tipo de estrategias? Ou eso é a salsa do fútbol de sempre? Yo creo que al final del partido ya le dio las quejas Hidalgo al propio entrenador, pero lo que pasa es que cuando te estás jugando tanto y vas ahí líder, y él seguramente que tendrá, hablo del técnico del Racing, un premio importante por ascender el equipo y aparte para su carrera profesional, pero eso lo que pasa es que lo hubo siempre. Ahora con la repercusión de los medios y las redes sociales pues se sabe al minuto, pero que él empleó sus armas. Lo que pasa es que el Deportivo no tiene un equipo para ir a esa guerra y sin embargo Alberto, el del Racing, pues sí que preparó un equipo para eso. Se demostró que desde el minuto 1 el tema era anular a Jeremai, bien con patadas o cabezazos o como fuese, y el problema ahí es que al caldear el ambiente ya en días anteriores y diciendo que se estaba caldeando el ambiente, el árbitro que enviaron tampoco ayudó mucho, porque si en la primera jugada ya le enseña la tarjeta a Mantilla y no le deja tanto tiempo y ser reincidente, pues quizá se hubiese cortado mucho ese juego. Y prueba de ello es que a pesar de que ellos hacen las faltas, te implican y te provocan de tal forma que, pues no sé si ya fue en 10 partidos, acabó el equipo contrario con tarjeta roja y con uno menos. O sea que eso demuestra que no es el primer partido que lo hacen o por la rivalidad o rencillas o cosas pendientes que tengan con el Deportivo. No, es que José Alberto lo viene haciendo durante toda la liga y me parece que van 22 o 23 jornadas. El caso es que se lo permite el árbitro y que dice que juega al límite del reglamento, pero es su juego.
Para cando, Fernando, o Deportivo terá un equipo que sexa capaz, non digo de ser marrullero como Racing, porque o Racing foi marrullero, non veu xogar, como dis ti, veu anular, pero para cando o equipo terá o Depor un equipo con oficio? Yo creo que nunca, porque te voy a explicar, o sea, yo que tengo muchos más años y es la experiencia, y ese tipo de fútbol en Coruña no lo quisieron nunca. Y hablo desde los tiempos se falaba nos tempos de Luis Suárez, logo veu Loureda, Manolete, xente desde os tempos de Fran, eu recordo, me parece que xa contei aquí en algunha ocasión en Radio Culleredo, que o tema de nunha ocasión que coincidín con Javi Clemente sendo seleccionador, e lle preguntei por que non levaba a Fran, me explicou un pouco pois, ese motivo tamén de que non era agresivo, que non defendía, que non daba unha patada a nadie. Entón, ese fútbol en Riazor está mal visto. Entón, eu penso que se vai transmitindo de pais a fillos, porque diste, oye, pois ahora con toda esta hinchada xoven que hai, non poden ser máis radicais. Pois non, se vai, queren máis fútbol de salón, por chamarlo de alguna forma, non vai a ter nunca ese fútbol. O que pasa é que cando che toca un equipo así, pois bueno, somos máis endebles, che gañan pola forza, polo pico, polas patadas, aí quizáis, como digo, non estuveron moi acertados con a designación do árbitro, ao igual que o horario meter ese partido co temporal e que volaba parte da tribuna sí. E do pabellón e meter as 9 da noite como con o temporal que estaba. Pero bueno, son cousas que a veces non o penso. Lle vou preguntar ao que non é forofo do Depor, que vai decir obxectivamente, a ver, non forofo do Depor, que lle falta a este Deportivo, aparte dese oficio, non? Que eu prefiro que non teña oficio, pero polo menos que non sexa insenuo, que lle falta ao Depor para poder asaltar as posibilidades de ascenso á primeira? Mira, eu vi o partido de onte con ganas, con expectación, e bueno, pues me encontrei un equipo que o Racing de Santander neste caso que non xoga, simplemente se limita a destruir, un equipo composto non por futbolistas, apenas lle vin fútbol, lle vin talento, lle vin carácter. Bueno, carácter sí, carácter de dar hostias os seus xogadores espoleados pola merda de entrenador que teñen, non? Sí, se nota que me cabreou bastante, independentemente do resultado. E o Deportivo propoñía, eu intentaba, quería, pero non podía. Non foi capaz de superar esa rede, esa tela de araña que se encontraba diante, que se limitaban a destruir. Era un pouco como os equipos italianos, non? Dos 80. Aqueles que xogaban ao catenacho, porque cantas veces tirou o Racing de Santander a porta? Unha. Non recordo paradas de Álvaro Fernández, pero bueno, igual me estou equivocando. No, e aparte, a única que puido facer non a fixo porque parte do gol, ese gol hai que paralo, Sí, lle vai polo seu pau. Bueno, eu penso que igual estaba tapado polos restos. Había moitas pernas, eso é certo. Sí, non esperaba que a pelota fora por aí. Bueno, pode pasar, no... pero que lle falta ao Deportivo? Pois un pouquiño de picardía non lle viña mal. Non vou decir ao nivel bueno, deste Racing de Santander, que para min foi unha excepción. Era un equipo que non vin en toda a temporada. Bueno, despois todo eran alabanzas, vai de líder contra o Barcelona que fixeron partidazo, lle plantou cara aí hasta o último minuto. Bueno, pois debe ser un equipo ollo. Pois, si é sempre así, como di Blanco, que non o dubido, bueno, xa vendo a previa de toda a semana do triste espectáculo, porque aparte que o fai sin gracia e sin carisma, non sei, Simeone si vale para eso. Este tipo, que creo que a súa máxima aspiración foi entrenar, bueno, o seu máximo logro entrenar o Sporting de Xixón e agora co Santander, pois non deixa de ser un garrulo. Pero bueno, en fin, o Deportivo eu non penso que non xogou mal onte, non tivo sorte, pero por merecimentos merecía mínimo empate, e se a balanza se ten que inclinar por algún lado, polo lado blanquiazul, sin dúbida alguna, pero bueno, que un pouquiño máis de picardía e de inteligencia, de visión de xogo tamén, que non...
Ai, que a veces escollen sempre a opción máis difícil. Pero bueno, si hai moitos equipos así en segunda división como este Racing de Santander, tede por seguro que non ascende. Que non ascende o Depor. No, claro. Ascenderá calquera. Eso sí, tamén, si chega a primeira o Racing de Santander con este equipo, é que fai 5 puntos en toda a tempada, En primeira sí, pero en segunda seguro que os vai facer. Claro, en segunda se sale. Pero bueno, que le vaya bonito. Pero pasa a engrosar a miña particular lista negra. A miña tamén, teño que dicilo, hoxe estou moi hooligan. Fernando, lle preguntaba eu a San Pedro un pouco, dende o punto de vista del, que non é forofo, non que vía. Ti, obxectivamente, que eres seguidor, pero tamén tes ese filtro que te permite ser obxectivo, porque eres técnico. Me vas a dicir, xa sei, que ao Depor que lle falta gol, non? Mais que outro novo adestrador. Sí, eu penso que sí, sempre veño recalcando, xa desde o inicio da temporada, quizá polo tipo de xogo que quere manter Hidalgo, pois dice que non quere ese dianteiro tanque de centro e remate, prova dele que, por exemplo, o Racing de Santander, pois bueno, levaba hasta onte 10 goles de cabeza, cando o Depor leva un, que lle tropezou na nariz a Mulatieri, pero penso que non se poden perdoar tantas ocasións, o sea, ayer foi de Mula, de Zaca, a propia de Stoico, que xa leva varias de un contra un, que non son capaces de finalizar. Esa é a diferencia dun dianteiro bon. Eu decía outro día, si te enfrentas ao Almería, que é dos máximos goleadores da categoría, que tenga a Embarba, que tenga a Batistao, que tenga a Rivas con 11 goles e varios goleadores aí, e ficha todavía ao dianteiro do Leganés e outro do Albacete Morcillo. Entonces o Deportivo ahora mismo non empezou moi ben Zaca, é o máximo goleador do equipo, está empatado con Jeremai, pero si Jeremai non é un xogador goleador, que máis de asistencias e gracias aos penaltis pues vai igualando, pero penso que o equipo aí desde un principio se equivoca. Ten que ter un home que, o falamos sempre, si queres ascender tens que ter un dianteiro que te meta 20 goles, si no vas a sufrir, o sea, o tes moi complicado por moitas probas que fagas, e aparte que o está demostrando partido tras partido. Primeiro empezou con Mula, depois puxo a Zaca, meteu Zaca 3 salindo do banquillo, depois non lle convencía ningún dos dous, xogou con falso 9 con Stoico, depois non lle gustaba Stoico, pasou ao dianteiro do Fabril a Vilsongo, ayer o Vilsongo xa non foi nin convocado, o sea, se ve que arriba está dando paus de cego e non encontra esa figura, porque non hai o gol, que é o que veño dicindo eu, que hai xente que dice, pois un central contundente, outro dice que non hai nadie no medio centro que lle faga o xogo que ten que facer, pero se arriba non tes alguén que desas 4 ocasións que meta unha ou dúas, en esta categoría estás perdido, porque o vemos ayer co tema do Racing. Cantas veces chegou o Racing arriba? Si chega unha ou chega dúas, pero desas, si chega unha e che marca o gol, depois se cerran atrás, fai os cambios e che defenden aí en bloque baixo, xa non eres capaz de entrar aí nin de broma, e logo, pois claro, protestamos que incluso o árbitro non deixe tirar o córner cando xa iban os 6 minutos cumplidos. Entonces, ese é o problema, vemos cantos córners sacamos e como non sexa Loureiro aí non mete a cabeza a nadie. Entonces, aí ten un problema, que eu espero que antes de que cerre o mercado, a parte de Ricky, que teñen firmado, que firmen un dianteiro. Eu penso que é o que lle falta para que o equipo se meta con gañas en ese equipo forte de arriba, que vaya a pelexar polo tema do ascenso directo, porque despois lle vai costar tamén no tema de o playoff, en caso, porque me imagino que seguro que no playoff se vai a meter, pero este equipo ahora mismo, pois bueno, é para pelexar
con ese grupo do medio da tabla, donde a eses máis ou menos, pois bueno, lles vai gañando, excepto os 2 partidos que perdeu aquí na casa co Real Sociedade B, o outro non recordo cal fora, que tamén lle gañou aquí, pero ahora está para esta liga que lle ven ahora, a Leonesa, o Albacete, o Castellón ainda que está aí arriba, o Eibar, e a Real B, e o Granada. Ahora seguramente que vai, para min, que seguro que vai coller outra racha boa, pero cando se enfrenta a un rival de arriba, como cando goñan outra vez, a pesar de que xogou ahora con o tema de o Cádiz, o Las Palmas, o mismo Valladolid, aí é cando o equipo sufre, o Málaga, que está pegando unha remontada tremenda, que estaba desahuciado e foi botar a Pellicero a adestrador e non perde partido. Entonces, o de equipo sí, compite ben, pero con, xa digo, con esa xente de medio da tabla, pero cando ven un equipo forte que emplea esas armas, que o equipo non está acostumbrado, que non che deixa campo, que che fai marcajes férreos, e moitos incluso ao home, que xa se ven moi poucos, pois aí o equipo sufre. Ahora, se che deixa en campo por diante, o equipo gana ben. Creo que perdimos por un momentiño a San Pedro. Aproveito, Fernando, e te pregunto a ti un pouco como viches. Bueno, xa non te pregunto máis polo Depor porque me vou a envenenar. E xa que me diste que máis que adestrador necesita un dianteiro, pois vamos a pensar que esa é a solución, non? Pero te pregunto polo Madrid. O Madrid que durante, eu penso que é unha montaña rusa, dende que Xabi Alonso xa marchou, estaba o Madrid vivindo pois unha montaña rusa de sensacións. E esta fin de semana todo o mundo falaba de que era unha, bueno, o partido de verdade, o primeiro test serio. Que te pareceu o resultado? Bueno, penso que foi un resultado xusto, ¿no? O equipo, sí que é verdade que desde que está Arbeloa pegou un cambio pa mellor, o que tanto se fala de que si lle facían a cama a Xabi Alonso, pues bueno, parece que estaba un pouco demostrado que os xogadores non rendían e non estaban contentos con él, ¿no? Probablemente que toda a prensa decía despois do partido, pues bueno, que tanto criticar ao Madrid e de repente se acostou o líder hasta que xogou o Barcelona, que lle quedaba un partido, pero penso que o equipo dá outro rendimento, vexo moito máis implicado a Vinicius, a Mbappé, eses abrazos que antes había esa distancia, un cando era sustituído que montaba unhas broncas. Pues bueno, que se tes eses xogadores importantes implicados, pois o equipo gaña moito, ¿no? Penso que o Madrid, falábamos de que non era un rival sincero para gañar fora un Villarreal 0-2. A verdad que non é nada fácil, ¿no? O equipo con dúas pinceladas, pues bueno, o solucionou. Así que é verdad que o equipo estaba aí arriba, o tema de Villarreal para superar tamén ao Atlético de Madrid. Ten un bon equipo, pero sí que a lesión de un xogador importante lles afectou moito tamén ao Villarreal, pero despois o Madrid xa pensaba máis, penso eu, que na Champions se ten que ir dosificando os xogadores, porque hai que ter en conta que esta semana xa volve a haber Champions e teñen que estar aí outra vez, do que falamos sempre, do desgaste, que tens que ir mirando as cargas e os minutos a cada xogador. Vamos a falar a ver que opina o seguidor madridista neste caso. San Pedro, e ti como viches o partido do Real Madrid, está satisfeita a afición, porque se falaba moito de que era un test que había que salvar, non? Sí, máis que un test era seguir vindo. Pareceme que perdemos outra vez a San Pedro. Me decías ti que ti, Fernando, sabes moito do tema de comunicacións por moito tempo da túa vida profesional, que é o tempo que non axuda, non? Esta meteoroloxía. No, o sea, eso non digo a xogar ao fútbol, digo a falar por teléfono. Nin ao fútbol, nin ao teléfono. O sea, ao fútbol lle perxudica polo tema de
lesións musculares, cando o tempo está moi frío, vemos que están pois moitos campos nevaos, no? Pero hemos visto co mismo Celta que perde ca Real Sociedade, eso que eles xogaron moito tempo, a Real con un menos, e ainda así foi capaz de meterle 3 goles. No que de o Real Madrid, que era o que estábamos falando, pues bueno, a verdad que o tema de tanto partido, que o que falamos seguido, ese partido na cerámica, pues bueno, ten que ahora dosificar aos xogadores para, ainda que xa está clasificado, pero bueno, ten aí o Benfica, que me parece que xoga o martes ás 9, xa son partidos aí moi seguidos. O bom que ten é que despois o partido da semana, pues bueno, lle volve a tocar outro facilón dentro do que cabe, entón vai compensando, non ten un partido forte aí con, digamos, ao que é a Liga Doméstica daqui de España, non? Como de porque que ten un Turmalé, non? Unha Costa de Xaneiro. A ver, que temos xa a San Pedro, a ver se vamos a cruzar os dedos. Estás aí, non? Estou, ahora, de momento estou. A ver se isto vai ser la porta que controla as comunicacións, se non quere que fales, creo que é o karma, o José Alberto que seguro que tamén igual mandou os emisarios cortar as comunicacións onte, bueno, algún cable por aí solto, xa que a parte da cuberta, non, de Riazor, pois igual verdad. Bueno, pero agora estamos falando de papá, non, do Madrid. Eso. Bueno, pois, home, a melloría é evidente. Por primeira vez na tempada, no que vai de tempada, pois podemos ver un equipo implicado, un equipo que corría, un equipo que baixaban todos menos Mbappé a defender, que facían un 2 contra 1 para presión sobre o rival, para recuperar balón cando o perdían. Bueno, como debe ser. Un equipo que aspira a todo e que está entre non, que é o mellor do mundo, pero ten que demostralo, evidentemente. E de momento esta tempada, cos osainas de Xabi Alonso, pois non o estaba demostrando. Ahora, con Arbeloa, que chegou coa lección ben aprendida, chorado, mexado e cagado da casa, que é como hai que vir, non como Xabi Alonso, pois se están empezando a ver os resultados. Que sí, que o patinazo de Albacete, esa foi a herencia de Xabi Alonso. Incluso no partido contra o Levante levaba unha semana. Pero bueno, ahora leva dúas. Bueno, pois en estas 2 semanas, o outro día contra o Mónaco, pois foi unha exhibición destas de Champions que nos gusta ver de vez en cando. Bueno, nos gusta ver sempre, pero pouca se produce. E o outro día contra o Villarreal, pois parece un partido excelente, que incluso o resultado quedouse corto, o Villarreal tivo as súas ocasións tamén, un par delas que as típicas de cada partido que salva Courtois, que tamén para eso está, os típicos 2 goles que mete Mbappé. Dirán os antimadridistas o típico penalti. Bueno, sí, pero é penalti. Aquí é na Cochinchina. Ou seja que, bueno, o pack completo, bo xogo, xogadores, Bellingham sobre todo, moi ben, quizá o seu mellor partido que lle vin eu esta tempada, que son casi todos os do Madrid, todos non, pero casi. Bueno, pois sí, con diferencia o seu mellor partido. Non é necesario que marque, si marca moito mellor. Pero bueno, centrado e concentrado no xogo. Bueno, que calquera pode ter un día malo, pois claro que sí. Pero bueno, de seguir nesta línea podemos empezar a ilusionarnos de novo. Renovamos a Vinicius, entonces? Pa o meu gusto ainda non o ganou. Ainda lle queda moito por demostrar. Digo que está facendo bons partidos, Oye, sí, está facendo bons partidos. Xa nos gustaría para o Depor un xogador así. Pero digo eu, e esta pregunta lanzo quizás máis para o técnico, para Blanco, non? Si realmente se supón e se ve agora que os xogadores do Madrid non estaban a rendir con Alonso, se lle pode votar a que era o adestrador non os motivaba ou realmente lle estaban a facer a cama? Si é así, Fernando Blanco, eu te pregunto como técnico, eso se pode permitir nun equipo? Bueno, se pode permitir porque o presidente, claro, que o admitía. O sea, aí se veía clarísimo que a guerra era
Xavi Alonso e Vinicius. Entonces, que pasa? Que Vinicius sabe, lle dixo que ao Presi que non quería Vinicius, pero si o propio Presi dice que Vinicius ten que xogar, pois aí xa perde esa autoridade toda, perde o vestuario. Se demostrou en varios partidos de o Madrid, ¿no? Que se lle encaraban a Xabi Alonso na final da Supercopa, que non lle facían caso, o tema do pasillo. Entonces foi un cambio moi brusco ahora, desde que o ten Arbeloa, a pesar de que os dous técnicos son íntimos amigos, pero se ve que aí Arbeloa, pues bueno, sigue un pouco as indicacións de Vinicius, falaría con él, falou con Arbeloa, e ahora, pues bueno, lle dixo que aquí que non había fórmula secreta, que o único que hai que facer é defender, correr e marcar. É o que fai ahora mismo o Madrid, non cambiou nada. O sea, o único que lle deu máis libertad a Vinicius, lle deixa facer un pouco o que lle dé a gana, e ver a Mbappé, como decía San Pedro, de defender. Entón, pues bueno, con esa calidad tan grande, como son grandes xogadores dos mellores do mundo, pois en un balón que teñen, pois é o ao revés que o que falamos do Deportivo, que necesita 10 para marcar un gol, e estes necesitan un para marcalo. E aí é como vive o Madrid, ¿no? Pois outra vez xa estar a grada con eles, porque cando o equipo gana e ve que o equipo lucha, pelea, pois a grada volve a estar aí. Penso que a pregunta que facías ti era de se lle fai a cama o presidente pode validar, digamos, pois sí, porque ele estaba implicado, o sea, ele era parte implicada, non quería, el quería que xogue Vinicius e o seu neno bonito, e entón se quita a autoridade toda ao adestrador. O mellor que pode facer é marchar, que foi o que fixo, e agora, pois bueno, vamos a ver o que lle dura o efecto Arbeloa. Remato, canto vai durar ese efecto, Fernando San Pedro? Bueno, pues esperemos que hasta a finalización da tempada pase o que teña que pasar, pero bueno, eu creo que, polo menos falando aquí, os aficionados dende a distancia, non, os que non estamos aí ao pé do Bernabéu día a día, pois eu creo que falo por moitos, por boca de moitos, de que volvemos a estar ilusionados. E logo, pois, mira, cerrando o círculo do programa de hoxe, que empezamos co salseo lo que falaba o señor José Alberto, pois Arbeloa sí que nos deixa titulares en cada roda de prensa, o sea, xa na primeira dou máis titulares que Xabi Alonso en 8 meses. Entón, bueno, pois se centra moito na motivación, no madridismo, nos valores. Ui, non, perdón, esos son de outros. Los valores son de outros. Bueno, en ejercer de madridismo, bueno, pues lanzar dardiños contra quen considera que os debe lanzar. Non entra o trapo tampouco de outras cousas, porque, a ver, é que o do cono, pois xa, a ver, é que xa cheira un pouco, non? Xa non ten gracia. Xa perdeu o chiste. Entón, pois, bueno, a min fanme moita gracia todos estes periodistas especializados, non vou dicir nomes, podería, pero por hoxe xa está ben, que se meten coas tácticas, co maneira de xogar de Arbeloa. Debe ser que todos veían o Castilla xogar, o Cadete B do Madrid. Algún sí, pero é que aos que me estou referindo precisamente non. Non veían, o sea, que teñen a mesma idea que a min de como das posibles tácticas que pode poñer en funcionamento Arbeloa, si pon algunha, porque o mellor, e xa o decía el cando era xogador, é que lles den libertad os xogadores. Nesa anarquía controlada e solidaria é como se consiguen os éxitos, polo menos por Real Madrid. Así facía Molomni. Pois, por exemplo, sin ir máis lonxe, salgan e xoguen, un clásico. E divírtanse. E máis tarde, non sei se vos acordades, bueno, seguro que si vos acordades, eu lle tiña moito cariño, mira que eu era pequeno, pero Miljan Miljanic. Sí, señor. Dese te acordas ti tamén, non, Blanco? Sí, claro, como non acordar, sí.
Sí, señor. Bueno. E de Boscov, fútbol es fútbol. Sí, señor, fútbol es fútbol. Boscov, sí, señor, tamén. Sí. Pero bueno, pero Miljanic, que si non me equivoco, creo que é anterior todavía, Eu sí que non me acordo, Eu sí que non me acordo. Me acordo de todos, pero non na liña cronolóxica. Bueno, en todo caso, a semana que ven temos máis. A semana que ven o Madrid vai a recibir creo que ao Rayo Vallecano. Domingo xoga as 2, o Depor viaxa ata León o sábado ás 6:30. Polo medio o Madrid ten partido europeo, así que teremos moito salseo. Esperemos que só o Deportivo a semana que ven. Ese partido europeo que ten o Madrid é o partido do Morbo. O sea, Arbeloa leva 3 semanas agora, bueno... A ver, ¿no? O Morbo está servido. A ver que depara esta semana, que depara esta xornada europea e que depara tamén a Liga para Depor e para Madrid. Non temos tempo para máis, como sempre. Moitísimas gracias por falarnos de fútbol aquí en Radio Culleredo, dos dous, a Fernando e a Fernando. Un placer, unha aperta. Pois nada, placer, espero que gañe Madrid e que gañe o Depor en León o próximo sábado, que é o que lle queda, gañar a Leonesa. O mismo digo, compañeiros. Falta fai. Gracias, un saúdo. Veña, saúdo. Aperta, saúdos.